Achegar aos autónomos as liñas de apoio que a Xunta de Galicia ten á súa disposición. Ese era o obxectivo principal desta xornada, un encontro organizado pola Asociación de Autónomos e Pequenas Empresas de Galicia, en a que se presentaron as claves para impulsar o emprego neste sector. Ofrecelle todo o noso apoio, desde o ámbito, desde tres patas, non? O ámbito da achega económica dende o eido da subvención, tamén dende o eido do financiamento, co Instituto de Promoción Económica, e tamén pois esa orientación que se lle pode dar dende a área de emprego, dende as distintas oficinas de emprego, dende os distintos concellos con orientadores laborales ou tecnicólogas de emprego subvencionados pola propia Xunta de Galicia para facer un pouco un itinerario e ver cal pode ser a súa saída. E sen olvidar, esencial, a formación. A formación é un dos piares principais á hora de impulsar o emprego autónomo e, por iso, é fundamental facilitarlles a todos eles a máxima información posible con respecto ás liñas de apoio e axudas dispoñibles. O bono Concilia, o bono Renova para o relevo xerencional, pero tamén temos as axudas do IGAPE a través do Galicia Emprende, do Galicia Rural Emprende, do programa Reacciona para mellorar a competitividade destas pequenas empresas, para a súa digitalización creemos que é importante non só ese relevo xerencional, senón que os autónomos que xa están, que ese cambio de mentalidade cara ás novas tecnoloxías que lle dan unha potencialidade no seu negocio, bueno, pues van un pouco encaminhadas a iso. En pouco máis de 10 anos, o número de autónomos en Galicia descendeu en máis de 27.000 persoas. En Pontevedra, os datos reducironse entre 2008 e 2019 nun 10%. Sen embargo, a nosa comunidade segue estando por riba da media española. Somos a comunidade autónoma que ten un porcentaxe máis alto de autónomos, tamén en autónomos en femenino, é dicir, estamos 6 ou 7 puntos por riba da media estatal, tamén a afiliación de Seguridade Social de autónomos estamos 6 puntos, creo, por encima da media estatal, e creo que estamos facendo unha gran labor cos autónomos, da mau das asociacións que representan, pero somos en termos absolutos a segunda comunidade autónoma que máis fondos de España, que máis fondos destino ao colectivo autónomo, e bueno, vamos a seguir aí. Creemos que o futuro de Galicia pasa en gran medida polos autónomos, polas pequenas e medianas empresas. Creo que estamos no bon camiño. Si temos que seguramente chegar máis a eles con esta información como que facemos hoxe. Creo que encontros como que tivo lugar hoxe aquí, o camiño a seguir é a forma de que eles acheguen a nós e nos a eles. A directora xerente da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo, Rosana López, o técnico da Secretaría Xeral de Emprego e secretario da Mesa de Autónomo, José Martínez Casal, e o presidente do Consello Galego de Economistas, Miguel Ángel Vázquez Taín, foron algunhas das autoridades que participaron nesta xornada de APE Galicia.